sempre conto unha cousa que quero que saibades tamén. Mirade, a nos na escola, na escola pública, como esta, afortunadamente, na escola pública, daqueles anos, cando tiña 8, 9, 10 anos, tiñamos un profesor que se preocupaba moito de que léramos. Nos decía, mira, hai que ler este libro. Entón, aquela escola, non era unha Carballiño, non tiña unha biblioteca moi xenerosa, pero íbamos á biblioteca municipal, á biblioteca pública. E ali había un señor bibliotecario moi serio, unha cara sempre de cabreao, vestido de negro, garabata, camisa blanca, sentado na porta xusto nunha mesa a entrar na biblioteca. Biblioteca, imaginado, sería como este salón de actos a mitad, neste espazo que ocupamos aquí. E aquel señor íbamos a pedir un libro con medo. Íbamos con medo. E diredes vos, por qué? Porque cando ibas a devolver o libro, miraba o libro, daba lle mil voltas, se iba rozado, se iba manchado, se levaba unha pinga de grasa, o que sea. Porque se era así, quedabas arrestado durante 15 días, xa non podía sacar ningún libro. É dicir, ir a aquela biblioteca era un acto de medo, casi iba a pública, tamén iba ao cine. No cine, afortunadamente, non te podían botar. No cine botaba antes se te portabas mal ou facías calquera tontería, xa non che deixaban entrar, pero xa era moi rato facer eso, non o facía ninguén. É dicir, leía libros e veía películas. Ese era o meu mundo, o meu universo. O meu universo de ficción, nutría de historias. Un rapaz de vilas, en donde eu nunca fora o Polo Norte. Como creo que ningún de nós aquí. Ah, pero vemos nas películas, vía nas películas o Polo Norte. As películas de viaxar ao futuro, á Lúa, cine fantástico, me permitía cantidad de mundos que logo complementaba tamén coas miñas lecturas. De maneira que, facendo a imaginación, alimentando esa imaginación. E entón, despois de moitos anos, despois de escribir primeiro ensayo histórico, libro sobre historia do cine, libros, como dicía a profe sobre Carlos Velo, a biografía, a mí nunca se me dera por escribir ficción. A única ficción que fixera, pois fora, por exemplo, a típica redacción que me pedía algún profesor, bueno, vos, mañán traedes todos unha historia de algo que imaginaxe, si escribías, bueno, escribías, podía salir ben ou mal, pero nunca se me dera por escribir ficción, jamás. Até que pasaron moitísimos anos, 2002, Fran Soutelo, Nicho para Marilyn, pero simultaneamente sale un libro de relatos que se chama O Sábado Francés. Por que conto isto? Conto isto por dúas razóns. Primeiro, escribo O Sábado Francés porque a miña formación é historiador. E me interesaba moito saber da historia dos franceses de Napoleón cando estuveron en Galicia durante 6 meses. Alá. Un día, tanto na casa